na que o maior premio público, nomeado ademais como unha muller histórica do movimento feminista, acaba de ser outorgado a un home, máis que nunca é necesaria esta movilización social e visibilizar que temos un discurso alternativo ao discurso que ten o sistema e que é necesario parar a violencia e é necesario parala cada día para que non acabe sendo un asesinato machista. Como outro vez, como outro día, desgraciadamente, como este ano decidimos que non queremos volver a empezar a contar dende cero cada 1 de xaneiro as nosas mortas e que non queremos ficar no mesmo sitio que estábamos, convidámonos a acompañarvos durante uns minutos a cortar o tráfico para que polo menos esta cidade sinta que algo cambia, que algo para cando unha muller é asasinada. Así que as que queirades acompañarvos, vai ser un ratiño. Sabedes que a loita son os 365 días e hoxe non é máis que un símbolo, pero queremos volver a parar a cidade un minuto para decirles: ei, mirade o que está pasando, non? Están nos matando. Fundamentalmente as mulleres, e queremos que sexan os corpos das mulleres os que se visualicen en primeiro plano. Agradecemos moitísimo que estedes aquí, queremos vos aquí, pero tamén queremos que o protagonismo sexa das mozas e das mulleres. Gracias. Machista, escoita, estamos en loita. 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 Patriarcado e capital, alianza criminal. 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 Se tocan a unha, tocan nos a todas. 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 O machismo é terrorismo. O machismo é terrorismo. O machismo é terrorismo. O machismo é terrorismo. Tú, la viuda, ante la duda. Tú, la viuda, ante la duda. Tú, la viuda, ante la duda. Tú, la viuda. Machismo e terrorismo. Menos discursos e máis recursos. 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 Machista, escoita, estamos en loita. Machista, escoita, estamos en loita. Machista, escoita, estamos en loita. Machista, escoita, estamos tú la viuda, ante la duda. Tú la viuda, ante la duda. Tú la viuda. Se tocan a una, tócanos a todas. Se tocan a una, tócanos a todas. O machismo e terrorismo. O machismo e terrorismo. Menos discursos e máis recursos. Menos discursos e máis recursos. Machista, escoita, estamos en loita. Machista, escoita, estamos en loita. Machista, escoita, estamos en loita. Escoita, estamos en loita. Tócanos a todas, se tocan a una.